O 2 de abril xa ten nome para a historia. This is Liberation Day, waiting for a long time. Así anunciaba Trump un arancel universal do 10%, algo tan sinxelo como que o seu país compra máis do que vende, se convertía nas súas palabras nun xigantesco agravio. For decades our country has been looted, pillaged, raped and plundered. Contra o que prometía vinganza. They do it to us and we do it to them. Very simple. Hai aranceis agravados do 20% á Unión Europea, de entre o 25% e o 46% ao sueste asiático, a fábrica do mundo, e algúns que rozan o absurdo, como o 50% a Lesoto, un dos países máis pobres do mundo, ou outros que afectan a territorios prácticamente deshabitados. There seems to be no order in the disorder, no clear path through the complexity and chaos that is being created. We are prepared to respond. A Unión Europea respondeu con taxas sobre 1.700 produtos estadounidenses, da soia aos lentes de contacto, os perfumes ou os materiais de construción, e outras contramedidas como a suspensión de investimentos ao outro lado do Atlántico decretada por Francia. Parce que quel serait le message d'avoir des grands acteurs européens qui se mettent à investir des milliards d'euros dans l'économie américaine au moment où ils sont en train de nous taper? Pero a guerra máis crúa é coa China. Tras unha semana de intercambio de golpes, Trump elevou ata o 125% os aranceis ao xigante asiático, que respondeu con outros sobre os bens americanos do 84%, ademais dunha denuncia ante a Organización Mundial do Comercio e a restrición á exportación de minerais clave na carreira tecnolóxica e dos que o xigante asiático ten os maiores xacementos do planeta. En España as tarifas encarecerán o 80% das exportacións. O Goberno activou axudas preventivas de emerxencia. El Gobierno de España va a movilizar 14.100 millones de euros, de los cuales 7.400 millones de euros son nuevos recursos financieros y comerciales para responder a esta guerra comercial que nadie, salvo una persona, quiere. A maioría dos expertos coinciden que a receita dos aranceis non ten encaixe racional nunha economía global, e aínda que o obxectivo sexa que se fabrique máis nos Estados Unidos, polo camiño os primeiros damnificados serán os propios estadounidenses. Using some conventional models, you'd probably get inflation about 2% higher, growth about 2% lower. It's an economic Armageddon now is unleashed by Trump. We believe, this could set tech stocks and the tech industry in the US back, potentially a decade. O movemento de Trump provocou tamén o estupor de moitas grandes fortunas estadounidenses, incluído o home máis rico do mundo e un dos seus máis estreitos colaboradores. I hope it is agreed that both Europe and the United States should move, ideally, in my view, to a zero tariff situation, effectively creating a free trade zone between Europe and North America. Polo momento, o único que provocaron os aranceis foi que se esfumasen case 10 billóns de dólares nas empresas cotizadas de todo o planeta, un crack nas bolsas como non se vía desde a pandemia. Un pánico mundial por la restricción que supone al comercio y esto puede suponer efectivamente que caigan mucho la producción y la exportación de muchos países y eso hace que el PIB caiga. 75 países xa chamaron á Casa Branca para implorar unha rectificación a un Trump máis crecido que nunca. These countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, sir, make a deal. E a historia está lonxe de rematar. Os aranceis recíprocos entraron en vigor este mércores, pero esa mesma mañá o presidente estadounidense decidía suspendelos durante 90 días, unha tregua nunha guerra que non fixo máis que comezar.